hai que empezar a sesión. O primeiro punto do día é o pronunciamento sobre a urxencia da sesión. Hola, bons días a todas e a todos. Hoxe vai ser celebrar un pleno e vamos a empezar con xustificar este pleno extraordinario e a súa urxencia. Justifícase a urxencia porque é unha cuestión do polígono por os vertidos que se levan producindo desde fai moitísimos anos e síguense reproducindo en este momento, porque, por outra parte, genera unha alarma social e, en última instancia, porque hai un escrito de xente que ten intereses no polígono industrial como empresarios. Esta é unha iniciativa que naceu en febreiro deste ano 2020 e que se tuvo que pospoñer polo asunto do COVID. Polo tanto, esa é a xustificación da urxencia deste pleno. Polo tanto, señor portavoz, ten vostede a palabra do Partido Socialista. Por suposto que o Partido Socialista vota a favor da urxencia da sesión. Gracias, señor Prado. Señor portavoz de Adiante Melide, ten vostede a palabra. O Grupo Municipal de Adiante Melide tamén vota a urxencia deste pleno extraordinario. Moitas gracias. Señora portavoz do Partido Popular, ten vostede a palabra. Moi bons días, gracias, alcalde. Ben, antes de nada, nos queremos que conste en acto o seguinte. Vai por dúas veces que detectamos que as nosas intervencións nos vídeos que se están a colgar nas redes sociais do Concello non se escoitan ou se cortan, e, polo tanto, o PP quere dicir e exixe o mismo respeto institucional para todos e agardemos que non haxa unha terceira vez, alcalde, porque nós tamén somos o grupo mayoritario desta corporación. Ben, logo de puntualizar o punto anterior, queremos dicir que respecto da urxencia da sesión, tamén queremos apuntar que hai xusto unha semana, hoxe xoves, tiñamos un pleno ordinario en estado de alarma nesta mesma sede e que vostedes poderían haber introducido este punto na orde do día, incluso, digolle máis, de maneira urxente. Non sabemos, o noso grupo non sabe, que é máis urxente hoxe que hai 7 días e, ademais, vostede acaba de recoñecer que isto en febreiro tamén se tiña falado xa cos empresarios. Pero non pasa nada, o noso voto vai a ser abstención para que podamos debater sobre un asunto que entendemos que é de interese municipal. Moitas gracias. Moitas gracias, señora portavoz. Agradeceríalle que se ceñira vostede ao punto do orden do día e que non utilice usted o seu turno de palabra para introducir cuestións que non teñen nada que ver ca urxencia de este pleno. Moitas grazas. Vamos a someter a votación a ausencia do punto do orden do día. Por lo tanto, votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobada, por lo tanto, a ausencia e vamos ao punto do orden do día. O segundo punto da orde do día é a proposta de acordo sobre solicitude da Xunta de Galicia da dotación dunha estación depuradora de augas residuais industriais para o Parque Empresarial da Magonela.
Visto o escrito presentado por empresarios con intereses no Parque Empresarial da Madanela, que tivo entrada no Rexistro Municipal do Concello de Melide o día 9 de xuño de 2020 con número 927, mediante o cal piden que o Concello de Melide solicite ao organismo correspondente da Xunta de Galicia a dotación dunha estación depuradora de augas residuais industriais, xa que o Parque Empresarial desde a súa orixe carece dela. Esta alcaldía, en virtude das facultades que ten outorgadas, propón a adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar á Xunta de Galicia a dotación dunha estación depuradora de augas residuais industriais no Parque Empresarial da Madanela. E, en segundo lugar, dar traslado este acordo á Xunta de Galicia. Moitas gracias. Neste primer turno de palabra, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Moitas grazas, alcalde. Bos días a todos e aos presentes. A verdade é que a capacidade de asombro do Partido Socialista é grande, e con respecto ao Partido Popular nunca nos chega. Sempre que se intenta debatir aquí no foro, donde se debaten as cousas importantes, e as que non son tamén importantes, pero son cotidianas, pero sobre todo as importantes do povo, abstense ou lle parece a data adecuada. E cando falábamos do tema da piscina, cando falábamos do tema do problema da piscina, decía que non había que debatir. Bueno, pues hoxe tampouco parece ser que o día de hoxe para debatir isto. Pero, sin que siga de presente, vou coincidir contigo. Igual non, igual o tiñamos que debatir moito antes. Moitos anos o tiñamos que haber debatido. Posiblemente. Igual non era ese día. Anos o tiñamos que hacer. E queremos decir que imos tarde. Todos imos tarde. Melide vai tarde en resolver un problema importante. Porque os problemas da falta de saneamento están poñendo en risco o medio ambiente, están poñendo en risco as empresas e están poñendo en risco aos traballadores. Todos imos tarde. E Melide vai tarde. Non caben máis parálisis, non caben máis mentiras, non caben máis disculpas. Todos somos culpables na nosa xusta medida. Perdón, todos somos responsables. Algúns, a parte de responsables, son culpables da situación na que estamos. Nós, nesta primeira intervención, non queremos alargarnos moito máis porque non é necesario, entendemos que non é necesario, porque todos e todas en Melide conocen a problemática. Todos e todas en Melide saben cal é o problema e saben cal é a situación. Consideramos, en principio, que non é necesario facer unha lectura cronolóxica de como chegamos, do que sufrimos, o que hai que cambiar. Non é necesario. Todos saben a verdade. Por eso, nesta primeira intervención, o noso sentido do voto queda absolutamente claro, igual que na segunda intervención, pero se é necesario abordamos máis argumentos. Votamos a favor, decididamente a favor, o Partido Socialista, con ganas e con ilusión que isto se resolva de unha vez por todas. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. O Grupo Municipal de Adiante Melide, como é lógico, e apoiará a iniciativa que veu emanada dos empresarios do polígono industrial, porque é a situación que se está xerando dende hai anos lles perjudica, sobre todo, moi directamente a eles, e, polo tanto, imos apoiar a súa solicitude porque primeiro é de xustiza e de segundo é a solución que ten que traer para esta problemática. Moitas gracias, señor portavoz. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Eu, cando utilizo a palabra, a utilizo porque entendo que estou na miña quenda e que digo cousas de interese antes de que comece o pleno. Se tivera unha comisión informativa, unha xunta de portavoces, tamén o diría. O digo en sede plenaria, que é onde teño o dereito a falar. Digo para puntualizar. Ben, dentro do Partido Popular, antes de iniciar o debate, queremos condenar unha vez máis o atentado medioambiental ao que foi sometido o Rego Piñor, sen que hasta este momento poidamos coñecer o presunto culpable ou culpables. Como dixen anteriormente, traen a pleno, pois, unha vez máis, como de costume, non é nada que nos abralle,
con urxencia e sin, digamos, o expediente do pleno, efectivamente, o explicou o señor alcalde, é unha petición moi lícita por parte dos empresarios que recollen, son os empresarios que están no polígono industrial, efectivamente, no que reclaman unha acción dos poderes públicos e unha proposta de medio folio do goberno municipal. Bien. Como digo, é curioso que aquí, agora sí, se nos queira ter en conta que a oposición se pronuncie sobre este tema, cando dixen anteriormente que hai unha semana tivemos un pleno ordinario e podíamos haber falado isto tamén en ese pleno ordinario. Pero non pasa nada, señor Prado, nós non temos ningún problema en vir a discutir aquí sobre o que necesita Melide e, como xa dixemos varias veces, intentar cumprir o mellor posible co noso papel de representantes públicos, de concelleiros do Grupo Popular, a pesar dos atrancos que se nos pon. En canto ao tema que nos ocupa, señor alcalde, calquera persoa, o grupo de traballo, o goberno, como estamos aquí a debater, cando ten un objetivo ten que ter un cronograma. Entón, podemos preguntar a calquera empresario dos que nos está escoitando ou dos que hoxe nos acompañan, que seguro que recordan cada un dos pasos que tiveron que recoller para chegar a levantar o seu negocio, verdade? Porque hai que recordar que, como ben lle contesta o valedor do pobo nunha queixa expediente C8Q/11/2020 do pasado xaneiro, por fin, a raíz dos vertidos do día 19 de xullo e do día 31 de decembro, por fin recoñece que non lle costou pouco aos que agora estades gobernando que toda vez que el referido ayuntamiento no dispone de depuradora en el referido parque empresarial, por lo cual las empresas allí ubicadas han de resolver de manera individual la depuración de sus propios vertidos, antes de su vertido a la red municipal, segundo a ordenanza reguladora do parque. Igual que en todos e cada un dos polígonos de Galicia, xestionados ou promocionados por calesqueira entidades estatais, autonómicas ou municipais. É imposible acometer unha depuradora ou canalizar as augas de cada empresa se non se establece cada empresario, cada sistema de depuración antes de verter a rede. Se non se fai así, é imposible e non haberá tampouco depuradora que aguante. Dende o PP alegrámonos que isto fose recoñecido, pero tamén quería facer unha serie de preguntas sobre temas que son moi necesarios para chegar a debater sobre a nosa postura no asunto da depuradora, e que a día de hoxe he visto a primeira rolda de intervencións do voceiro de Adiante Melide e tamén do voceiro do Partido Socialista, e vendo que o alcalde non se pronunciou hasta o momento, pois queremos poñer en riba da mesa. Dentro do noso grupo municipal queremos saber con cantos responsables da Xunta de Galicia, ou se quere tamén compartir con nós, da Diputación ou outras entidades estatais, Ministerio, solicitou vostede reunións co fin de presentar as intencións do goberno bipartito municipal respecto da dotación de infraestructuras do parque empresarial. Cantas reunións? Cantas se chegaron a realizar? E cales foron as conclusións ao respecto sobre a mesa? Supoñendo, obviamente, creemos que ten que ser así, porque senón non nos parecería normal, que antes de decidir convocar este pleno e realizar esta proposta, vostede xa se ten reunido con alguén para saber se pode ou non facer a depuradora. Manexa algún orzamento? Cales son os proxectos técnicos ou estudios ao respecto que posúe o goberno neste sentido? Bueno, tamén sabe vostede que o día 30 de xaneiro de 2020 tivo unha recepción oficial neste Concello coa Conselleira de Medio Ambiente. Eu recórdolle unha nota que saliu en prensa. Fomento aprueba canalizar hasta Ledar las aguas del polígono de Melide. 1 del 2 de 2020. La Conselleira de Medio Ambiente y el alcalde hablaron de la problemática de los vertidos al río Furelos. El Ministerio de Fomento, ahora de Transportes, informó favorablemente el proyecto constructivo de redacción para canalizar las aguas residuales del polígono industrial de Melide hasta la depuradora, en la que se tratan los procedentes del casco urbano. Para avanzar en la redacción del proyecto, la Consellería de Infraestructuras solicitó el pasado abril del año pasado, 2019, el informe que el Ministerio emitió el pasado 10 de enero,
según desveló el primer teniente de alcalde melidense, José Antonio Prado, en el transcurso de la visita ayer a la localidad de la Consellera de Medio Ambiente. Gobierno local y responsable autonómica departieron sobre la problemática de los vertidos del parque empresarial que afectan al último tramo del río Furelos y que, por ende, de las posibles soluciones. La particular aposta de la Xunta, que hace al menos 8 años abogó por la conexión de la red de saneamiento del polígono industrial hasta el Edar, es una opción que no rechaza el bipartito melidense, siempre que los informes técnicos correspondientes avalen una intervención de estas características, afirmó el alcalde. En reunión, como sabe vostede, señor alcalde, a que eu non puiden asistir por motivos profesionais, pero que hai aquí persoas que asistiron tanto deste mando como de outro. Vostedes, xunto co seu socio de goberno, foron aquel mesmo día informados da posibilidade de adherirse á orde, que tamén me traixen aquí, do 26 de decembro de 2019, polo que se establecen as bases reguladoras para a concesión en réxime de concorrencia competitiva das axudas destinadas á habilitación e mellora de infraestructuras dos parques empresariais da Comunidade Autónoma Galega e se procede a súa convocatoria. Esta orde de axudas foi publicada o martes 21 de xaneiro. Tan só 10 días despois foi informado da súa existencia da boca dunha responsable autonómica. E no seu artigo 3, que supoño que vostede estará enterado, di, actuaciones y gastos subvencionables constituyen el objeto de estas ayudas las siguientes tipologías de actuaciones: plantas de depuración de aguas. Ben, como digo, publicado día 21 de xaneiro, tan só 10 días despois, se lle ofrece por parte da Xunta de Galicia toda a axuda neste tema. Constame, ademais, que cada día ten vostede cumprir a información por parte dos técnicos municipais das ordes de axuda, é dicir, eso non debería haber cambiado. E a Xunta de Galicia lle brindou, como digo, todo o asesoramento ao respecto. Dito isto, o PP quere saber cal é o motivo de que hoxe veñamos aquí a un pleno no que só consta no expediente a proposta de acordo sobre a solicitude á Xunta de Galicia dunha dotación dunha estación depuradora de aguas residuais industriais para o Parque Empresarial da Madalena, e a día de hoxe, pois, o goberno non teña, en este sentido, ou menos que nos estemos equivocados, que pode ser, un proxecto presentado a este orden. Mire vostede, concellos da provincia como Betanzos, para que non me acusen de partidistas, Sas ou Cerceda, optaron por este tipo de axuda. Ben, terceiro, a postura do PP é ben coñecida, está amplamente avelada por criterios técnicos. Porque, claro, como grupo tamén nos preguntamos cales son os criterios técnicos dos que teremos a oportunidade de falar posteriormente. Sabedes que no 2014 o PP xa ten realizado pescudas para a canalización das augas do polígono industrial a Edar municipal. Unha Edar que, por certo, funciona hoxe ao 40% da súa capacidade e que foi construída no ano 2007, mandato Partido Popular, con 7 millóns de euros. E que é unha das poucas que a día de hoxe lle costa 0 euros do mantemento ao Concello. Debe ser unha das poucas que se contan cos dedos dunha man de Galicia. Ben, este proxecto, si é certo que naceu, José Antonio, podemos estar de acordo en iso, que naceu con unha cruz na frente, non? Porque no ano 2017 tivemos a mala sorte que se adxudica este proxecto de canalización a Edar, que, como digo, é un criterio técnico, para nada político. Nos guiamos no seu momento porque quen creemos que é o máximo responsable a nivel autonómico de Augas de Galicia, e a empresa a que foi adxudicada ese proxecto abandonou. Eso obrigou a que o Departamento Autonómico tivera que reiniciar o procedimento, que reiniciou, e se pode ver en prensa, en decembro do ano 18, e que neste momento, según as informacións que baralla este grupo, pois está a piques de rematarse os planos topográficos. En breve será achegado a esta corporación. Ben, pero é que isto sí que queremos que quede moi claro, non? É dicir, cando o PP propón que as aulas se canalicen dende o polígono industrial hacia a Edar municipal, son criterios puramente técnicos, non porque o PP se lle entollara eso e non se lle entollara unha depuradora. Ben, que non pasa nada. O goberno decide, legítimamente, apostar por outra solución.
Pero nós seguimos preguntando, señor alcalde, nós seguimos preguntando a todo o goberno municipal si ten o goberno un proxecto técnico realizado sobre esa hipotética depuradora. Ouvimos en xa pleno, como dixen xa, unha declaración de intencións. Ante case unha semana de silencio do goberno municipal dos vertidos no parque empresarial. Ten o goberno tramitado os expedientes e permisos sectoriais que cada empresario dos que nos acompaña hoxe sabe que ten que pedir a Augas, a Rede Natura, a Patrimonio, que é o primeiro que hai que saber para saber se podemos ou non podemos. Ten o goberno un informe dos custos que arraerá o mantemento desa depuradora. Porque queremos puntualizar que a Augas Municipal, como dicen, é unha das poucas xestionadas solo por Augas de Galicia, que lle costa 0 euros ao Concello, pero que o seu mantemento non baixa de 200.000 euros. E iso sin custes laborais e iso sin as obras que todos os anos lle hai que facer a planta. Entón, nos queremos preguntar, porque supoñemos e queremos pensarlo así, que habrá un informe económico-financiero que lles diga aos responsables das empresas que ten o polígono que quen vai a pagar ese mantemento. O Concello estará disposto a poñer 200.000 euros do seu peto todos os anos para manter unha depuradora que oscila no caudal que haxa ese ano, cobrará un can, sairá dos nosos impostos, porque, claro, nós non queremos ser vítimas de un engano e de que non se discutan as cousas debidamente como se teñen que debater. Con datos, con expedientes, con proxectos. Ben, tamén queremos avanzar que o noso grupo non estará en contra da instalación da depuradora, avalada sempre por informes técnicos, que a día de hoxe vostedes dirán se teñen ou non teñen. E, por suposto, se os teñen, señor alcalde, pedimoslle traslado inmediato da copia dos mesmos. Se vostede nos pedira no seu momento, e sabe que non o necesita, porque ten a potestade, ten a maioría e ten a iniciativa, o noso consentimento para solicitar a orde de axudas da Consellería de Economía, o pasado febreiro, o PP diríalle: Pérez, vayamos á Consellería, vayamos a donde teñamos que ir para que isto poida realizarse. Pero non foi así. Pero non se preocupen, polo PP non vai quedar. Eu veño aquí, e o meu grupo, a facer unha proposta de emenda ao punto de orde do día que, como facultade e presidente desta corporación, ten vostede para fixar. Se me permitides, paso a expoñerlo. No caso de que teña o proxecto elaborado, como digo, de telo, terá vostede tamén os pertinentes permisos. Augas, patrimonio, medio ambiente, se non hai algún máis que se me esquece por aí. Votaremos a favor da instalación da depuradora no Parque Empresarial de Madanela, comprometéndome o meu grupo e eu a realizar personalmente a xestión para que, ao igual que no resto de axudas conveniadas pola Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia financie, a través dun convenio, un tercio de todos os custos. E máis, sendo deputada provincial, comprométome igualmente que o meu grupo, que posúe 14 diputados, vote a favor e presente unha moción na Deputación Provincial para que sexa esta institución quen poida conveniar tamén co Concello, financiando outro tercio dos custos. Moción na que agardo e espero o apoio do grupo do meu compañeiro de goberno, compañeiro de corporación, do PSOE, que é actualmente o partido que goberna a Diputación. Unha Diputación, por certo, xa temos falado, saneada, que ten nos bancos 400 millóns de euros nas súas contas bancarias e que asina cada pleno, é dicir, cada mes convenios cos 93 concellos da provincia. E o resto, obviamente, pode financiarse co remanente que ten o Concello e porque é competencia municipal o saneamento das augas. Se ese traballo está feito, comprométome a que nun mes, poidamos ter avanzado nun convenio nestes termos. Comprométome a isto, que é o que se fai nas depuradoras urbanas, non industriais. Xa que as depuradoras industriais, Augas de Galicia e a Xunta non financian nunca íntegramente. Dígolle máis, poñer un exemplo. O Concello máis rico de Galicia, o que todos envexamos, verdade? Arteixo.
cun pulmón industrial que non quixéramos para Melide. Está desenrolando hoxe en día máis solo industrial e se van a instalar ali, como todos sabemos pola prensa, empresas como Estrella Galicia ou Alumman. Pois ainda sendo o concello máis rico de Galicia, canalizará 8 km de augas residuais á depuradora de Bens, unha depuradora que xestiona residuos da Coruña, de Arteixo, de Cambre, de Culleredo e de Oleiros, todos e cada un dos concellos de diferentes cores políticas. Co cal, estamos falando dun concello que ten uns ingresos envexables que xa os quixéramos para Melide. Co cal, esta é a nosa proposta. Convenie vostede a Xunta, comprometamos xa, sin perder un mes máis, se é tan urxente, porque o é, e se é lícito que vos queirades como goberno apostar por outro camiño para solucionar o problema, o proxecto do Partido Popular chegará á mesa tal e como tiñamos previsto en xuño, estamos en xuño de 2020, a punto de rematar, chegará ese proxecto de canalización, e agora se opta por outra vía. Ben, explíquennos se teñen traballado nesta vía no que vai xa de ano de goberno, explíquennos si isto pode ser viable e traballemos sobre un cronograma, porque eso que fan as corporacións, ter un cronograma e decir, oye, pois eu daqui a un mes, de 2 meses ao sumo, podemos poñer un convenio en riba da mesa para solucionar este problema. Se é así, por suposto, contará con o noso apoio. Moitas gracias e seguimos na segunda intervención. Moitas gracias, señora portavoz do Partido Popular. Dá a impresión, despois de escoitala, que os 3 últimos anos aquí non gobernou ninguén. E nestes últimos 8 tampouco. Iso para empezar. Este polígono naceu no ano 1997 sin depuradora. Ampliouse no ano 2007 sin depuradora. Entonces, certo é que se dixo que cada un tiña que depurar os seus propios residuos. Ben, certo é que se viñeron producindo sistemáticamente vertidos en este polígono. Faga vostede o favor e mire a hemeroteca. Ou vai resultar que só se produciron vertidos no ano que levamos gobernando nós. Inda que vostedes nos queiran facer responsables e verase nos próximos días os pasos que vostedes van a dar con respecto á miña persona. Resulta que os vertidos tomamos posesión o 17 de xuño e resulta que se producen os maiores vertidos o 2 de xullo. E nós o que fixemos foi poñer un conocemento da autoridade judicial, porque así correspondía. Despois cerramos arquetas, declaracións de ineficacia, reposicións da legalidade, sancións, etc. E resulta que desde o ano 2005 ao día de hoxe non hai absolutamente nada. Nada de nada, ninguna sola sanción, ninguna reposición, nada. Así que mentiras as xustas. Depois vou dicir unha cousa, ven vostede aquí a decirlle a estes señores que fan unha proposta se está usted de acordo con as propostas ou non está de acordo con as propostas. Eles fan unha proposta. Pero teñolle que recordar que antes do COVID eu tuve unha reunión con un técnico de Augas de Galicia que me dixo que me iba a presentar un proxecto e estaba o señor Prado presente. Non vou dicir o nome porque non o considero oportuno, pero sei quen é, que me dixo que en xuño iba a ter presentado un proxecto neste concello. Eu dixenlle que me parecía ben, entende? Ben. E parecíame ben como unha solución momentánea ao problema que estamos tendo. Parecíame ben. O proxecto está sin presentar. Está sin presentar. Se o ten vostede, faga o favor e fágamo chegar. Pero a día doxe está sin presentar. Pedinlle cita a directora de Augas de Galicia en xaneiro e chamoume outro día para decirme
que a cita sería este luns ás 10 horas da mañá. E foi a petición propia. Lembrolle que cando houve o vertido do día 2 de xullo do ano pasado, o alcalde de Toques, o alcalde de Santiso e o alcalde de Melide tuveron unha entrevista que a señora conselleira de Medio Ambiente, vale? E díxenos que o problema estaba en outra consellería, como se fora allea ao asunto. Entonces, a continuación, estes señores presentan un escrito e din unha cousa non quita a outra. É dicir, podemos solucionar momentaneamente o problema, pero tamén me dixo o técnico que a edad estaba a un 40%, que se podía utilizar ese proxecto. Tanto aquel señor como eu dixo, bueno, pues preséntenos o teu proxecto, poñamos o proxecto encima da mesa e vemos o proxecto. Eu vim o proxecto, non, apareceron agora uns topógrafos ali, pois ao mellor por cuestión do COVID ou por outras cuestións que eu desconozco, que non teño por que saber, non se me dixo. E entonces, cando eu pido un saber unha reunión con Augas de Galicia, despois de ter falado co técnico de Augas de Galicia, dixeronme que fora o 15 deste mes. Cuestión que vou a facer e vou a ir para decir como está o proxecto, pero a xente que aquí falei do polígono díxome que iso era un parche, que pode ser un parche, que pode solucionar un problema momentaneamente. Pero a cuestión de futuro é que se hai máis empresas é complicado que ese modo poida solucionar. Entón, podese facer unha primeira fase con esa cuestión, que eu non teño por que engañar a nadie, porque non teño por que engañar a nadie. Eu sempre falo as cousas como vostede ben sabe con testigos, porque despois cada un di o que estima oportuno. Entón, eu terei esa reunión, presentarán o proxecto, porque me dixeron que o proxecto sería financiado. E entón, se iso é así, mirámoslo. Podemos solucionar o problema? Solucionaremos o problema. E, a continuación, estes señores din, bueno, e tamén se pode ver a posibilidad, en caso de que se medre, de un polígono, perdón, de unha depuradora. Bueno, pois eu acepto, como non podía ser de outra forma, acepto que me den as firmas con unha petición absolutamente legítima. Eu estou esperando porque, cando estuve que a consellera que vostede mencionou antes, díxome que non había permiso de fomento, porque non deixaban pasar os tubos que correspondían ao lado da carretera. Cuestión que agora está solucionada. Entón, foi cando tuve unha conversación, foi cando me dixeron que me iban presentar o proxecto, e a día de hoxe sigo sin ver o proxecto. A min presentan o proxecto mañá e eu vexo o proxecto. E, a partir de aí, pois para un futuro próximo, se o que hai que facer é unha depuradora a maiores, pois podemos estudiar. Eu vou a estar sempre para beneficiar a maioría do povo. Que vou facer? Vou ver, con todo o cariño do mundo, vou ver o proxecto, vou ver a realización, vou ver a financiación, pero teño que ver o proxecto. Pero en ese tempo, que ainda non me chegou o proxecto encima da mesa, pois, oiga, nese tempo, estes señores dixeron, unha depuradora, pois, oiga, eu acepto as firmas de 40 persoas que firman este documento. Por lo tanto, estou de acordo con eles. Vale, unha cousa non quita a outra. E debo recordar que isto naceu no ano 2007 e que se produciron vertidos e que houve xente que foi imputada por querer solucionar o problema no seu día e non o puido solucionar por cuestións que vostede conoce perfectamente. Entonces, empecemos a ser medianamente serios. Eu sei que alguna persona do seu grupo que se ríe moito, isto non é ninguna broma, e eu sabrei en breve, como vostede sabe, que terei algún tipo de problema. Pero, bueno, esa é outra historia que non ven agora acá. Bueno, entonces, teño aquí un listado de Augas de Galicia,
como aquí o problema parece que naceu o 17 de xullo, parece que, perdón, o 17 de junio, parece que naceu ese día. Non, ese problema naceu no 97, porque naceu con un problema. Amplióse con outro problema. E despois sucedeu o que todos sabemos, o que estamos saindo todos os días no medio de comunicación e poñendo casi a parir o polígono. E iso estáse utilizando como arma política, cando había que utilizala como unha cuestión de saúde pública e con decencia por parte de todos os grupos, que sabremos se é ou non é. Nesta primeira parte remato, pero a publicidade negativa hai que rematala. Señor portavoz do Partido Socialista, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. É necesario decirlo da sorpresa, non? Remato como acabou o alcalde. Más de 54 millóns de euros se están executando por Augas de Galicia en cuestións de saneamento, depuradoras, colectores. 54 millóns de euros se están executando este ano, máis ou menos o mesmo que o ano pasado. E aquí non figura nada de nada. Ven a concelleira do PP e portavoz a embarrar o campo, a distraer, a sacar señuelos, a embarrar o campo, a distraer. É o que levas facendo todo este tempo e hoxe evidentemente non podía ser o mesmo. Nos queremos aclarar como Partido Socialista que o que hoxe vamos a dicir aquí vai dirixido a ti, ao teu grupo e tamén á conselleira. A que hoxe non está aquí e tamén debería escutar o que temos que decir. Porque parte do problema e tamén é parte de todo o que está sufrindo Melide. Temos unha sensación curiosa. Depois de 12 meses sabes todo sobre o parque empresarial, sobre o sistema que hai que empregar da depuración, sobre os proxectos, permisos, datos. Depois de 12 meses, que pena que nos 4 anos que estabas de alcaldesa e os 4 anteriores que estabas de concelleira non tiveras tan claro as solucións ao parque empresarial. En 8 anos non tiveches ninguna claridade. Agora sí, 10 meses despois. Ves aquí con promesas que non son máis que mentiras como as que fixeste desde o ano 2012. Falabas da visita da Conselleira de Medio Ambiente naquela reunión que tivéramos na alcaldía botaba a culpa a Fomento. Non che debo contar ela que cando lle botou a culpa a Fomento tomei a palabra e lle dixe mira, fai máis dun mes que está dado o permiso e que non o debe saber. Dixo ela, pois non me costaba, es que non é o meu departamento. Pois facía máis dun mes que Fomento tiña dado o permiso para iso, curiosamente, pero vos non tiñades os permisos de patrimonio que sí depende da Xunta de Galicia, ni de Medio Ambiente que sí depende da Xunta de Galicia, que son preceptivos porque temos unha zona LIC e temos o Camiño de Santiago. Pero claro, queríades distraer, a culpa é de Fomento, vale, pois a culpa é de Fomento. Mira, falabas ti dun proxecto do ano 2012, o que agora están os topógrafos, de traer os residuos aquí, non sei, Dalia, se non me escoitas, sento ao teu lado, non teño ningún problema. Non, escoita, non intentes embarrar o campo, escoita. Mira, ano 2012, publicades que se descarta a depuradora, está aí a hemeroteca, que se descarta unha depuradora e que se vai a trasvasar os residuos do parque empresarial a edad que está situada en Furelos. Eso anunciástelo no ano 2012. Sabes cando adxudicastes a redacción daquele proxecto? Ano 2017, dixete de ti. O sea, anunciádelo no ano 2012 e adxudicades o proxecto no ano 2017. Claro, o problema que tivestes. Estáse realizando ahora no ano 2020. Como resolvedes todos os problemas que a mesma velocidade que estades resolvendo isto, ou outros, que non vou entrar agora en materia, como resolvades que a mesma velocidade, apañada vai Melide e a súa Roma. 2012 anunciádelo, 2017 adxudicádelo e 2020 indo estades realizando. Esas son as vosas opcións. E no medio de todos esos anos que houve promesas, mentiras, engaños e non facer absolutamente nada, non ten nada, como dixo o alcalde. Ningún expediente de reposición de legalidade. As inspeccións que fixestes foron maquillaxe simplemente en xornada electoral. Non serviron para nada. Non fostes capaces de tomar ninguna medida para resolver o problema. Falas agora de que eres capaz de ir á Xunta a pedir. Mira, a Xunta temos eleccións o 12 de junio, hombre.
Levades gobernando 11 anos e non pediches, vas a pedir en un mes o que non pediches en 8 anos gobernando vos aquí e en 11 anos gobernando a Xunta do Partido Popular. Vas a pedir en un mes o que non pediches en 11 anos. E atréveste a decirlo aquí sin ponerte colorado. E me retas a min a que nos lle pidamos a Diputación. Claro que lle pedimos a Diputación. Non hai ningún problema. E pediremos a Diputación as inversións que sean necesarias. Non nos calaremos como fixeches ti cos gobernos do Partido Popular. 8 anos e te atreves a decir que vas a pedir en un mes o que non pedistes en 8 anos. E non me dirás que na Xunta non conocen o problema. Non me dirás que na Xunta non conoces o problema. Perdonade un momento. Sei que igual me vou un pouco do tema. Mira, dicía fai uns meses, unha persona dicía, notouse que cuiña cando estaba na Lalín, notouse. Aquí temos unha conselleira na Xunta de Galicia e estamos exactamente igual, con mesmos problemas acrecentados co paso do tempo. Depois de 4 anos unha conselleira non foi capaz de establecer unha depuradora para o parque empresarial. Donde están os cartos que deixou orzamentado o goberno de Mílez Pérez Toriño gobernando en coalición co Bloque no ano 2009? Que case lle costa a libertad a membro do anterior goberno. Donde están aqueles cartos? Había cartos no ano 2009, Dalia. Donde os metistes? En recortes. E ahora te atreves a decir que depois de 8 anos vas a ir a reclamar a Xunta. Pero que credibilidade tes? Ta que non fixo absolutamente nada. Dache a risa. A Melide non lle dá risa. A Melide non lle dá risa porque os seus ríos están contaminados e os seus parques empresarial corre risco. E se a ti eso che dá risa, deberías pedir desculpas. Remato xa porque dixen o de Fomento, dixemos sobre este proxecto que se está realizando, que seguramente nos quedaría máis cosas por decir. Pero, Dalia, de verdad, non son quen para dar consellos. Respeta un pouco máis a Melide e respétate a ti mismo. Gracias, señor portavoz do Partido Socialista. Ten a palabra o portavoz da Adiante. Bueno, intervención, vou empezar pedindo disculpas aos promotores desta iniciativa porque se está, me parece que desvirtuando o que é o pleno. Creo que hai que centrar o pleno. Entonces, isto é unha iniciativa de 40 empresarios do Polígono Industrial e eu creo que hai que respetar as propostas que se traen da cidadanía e iso é o que estamos neste momento. E, por lo tanto, pido, por favor, centrar a problemática aí. Sabemos todos o orixen da problemática, pois esta é unha proposta que se trae e ciñámonos a ela, non? Por lo tanto, nós imos apoiar a proposta que traen estes 40 empresarios e empresarias do polígono. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, poderíamos retrotraernos, como di o voceiro da Adiante Melide, e como tamén vostede, alcalde, quixo empezar a súa intervención cando se iniciou a construción do polígono. Ten vostede malas datas. Xa no ano 91 e no ano 93 hai plans asinados por este Concello no que se di que terá que ser a empresa que se implante quen instaure sistemas de depuración. Entón, decir que aquí o Partido Popular di que os vertidos comenzaron co seu mandato é faltar a verdade máis absoluta. Porque vostede sabe, e sabe en primeira persona e da miña voz, que este grupo se mantivo institucional cando esa desgraza do pasado día 12 de xullo do ano 2019 caeu sobre Melide. Entón, a mí non me acuse nin o meu grupo porque non lle vou a consentir que non sabemos dos expedientes nin que non temos coñecemento do que pasa ou que non pasa no polígono. Pero voulle dicir unha cousa. Esta servidora, no seu tempo como alcaldesa, tivo un expediente aberto por Augas de Galicia
que está con registro de entrada do 2 de xaneiro do ano 19. De acordo? Que tamén vai para ti, José Antonio. Porque dis que son operacións de maquillaxe. Non, non, non. Eu traballo con expedientes. E eu acabo de preguntar neste pleno onde está o traballo que debe facer o goberno local para levar á Xunta un proxecto co seu determinado orzamento e con os permisos que teñen que ter os proxectos para pedir o apoio. E é máis, comprométome, claro que me comprometo, porque esa non era a opción do Partido Popular a de instaurar unha depuradora e conseguir financiación. Eu non estou para nada, nin o meu grupo, non estamos para nada, en contra de cambiar o criterio. Eso sí, como goberno, porque non vai a ser a oposición que non faga, porque para eso deixenos gobernar, porque somos o grupo mayoritario, que ten máis votos nesta corporación, pese a quen lle pese. Porque parece que cando vostede fala, o único que fai é, o alcalde máis vostede, atacar esta servidora. Non, estamos aquí para solucionar os problemas dos mellidenses. E o Grupo Popular trae unha proposta a este pleno. Unha proposta a un pleno que efectivamente recolle un balón dun colectivo que está preocupado polas instalacións do polígono industrial, pero que lle debedes dicir onde está ese traballo feito, por que non se acude ás ordes de axuda e por que, señor alcalde, vostede mestura dous camiños. É dicir que o Partido Popular non fixo nada é unha absoluta mentira, é faltar a verdade. Vostede tuvo a mala suerte, e eu teño dito, e non me importa reconocerlo públicamente, que se produciron os maiores vertidos no rego Piñón, e ademais hai informes técnicos avalados por funcionarios que din que mataron a vida nese rego e que o día 31 se volveron a repetir e que lamentablemente se volven a repetir estes últimos días. Co cal, terán de que explicar a xente cal é a súa opción, se seguir co proxecto do PP, que en principio, se vimos este pleno, é para votar a instalación dunha depuradora, e non intenten mesturar que non se fixo nada. Porque na miña época se seguiu co criterio técnico que enxeñeiros de Augas de Galicia tomaron con respeto ao parque empresarial. Pero tamén lle vou a dicir unha cousa. Leve vostede gobernando non dende o día 17, tomou posesión o día 15 de xuño. E no 15 de xuño lle deu tempo máis de que de sobra de saber cales son os convenios e se non, só hai que mirar a plataforma de contratación da Xunta de Galicia respecto a Melide, porque se non, moi mal vamos. Porque claro, cambian as tornas e non queremos escoitar o que temos que escoitar. E como lle digo, e ademais reitero, na última época, no último ano, recibimos un expediente de sanción por vertido que ten vostede en riba da mesa. Por qué? Porque esta servidora fixo unha auditoría que o primeiro que había que facer é ter executado para saber que estaba pasando no polígono industrial. Durante o meu mandato lle pedimos reiteradamente, que están en registro, podedelos ver, reiteradamente axuda a organismos como Augas de Galicia e como Seprona da Garda Civil, pero por escrito, están no registro municipal, señor Prado, non lle dé a vostede a cabeza porque están no registro municipal firmados por min. Co cal, non me diga que non se fixa nada, porque o que non se trae a este pleno é o que debe traer un equipo de goberno cando quere aprobar un plan de traballo con un cronograma e cando quere ir á Xunta de Galicia a pedir financiación para o tema. E fala vostede, señor alcalde, dunha cuestión que ao parecer eu teño que controlar moi ben. E volvo a traer a colación unha cuestión que sí está recollida nas actas, que é a depuradora do ano do anterior bipartito municipal. Eu creo que antes de nada hai que respetar a xente que xa non está en política. Eu creo que antes de nada hai que respetar as sentencias judiciais. Eu creo que antes de nada hai que respetar a verdade e os ríos de tinta que teñen corrido sobre isto. Por lo tanto, teño que decirle varias cousas. E creo que eso vai a ser taxativo por parte do noso grupo. Non nos acuse de non permitir que unha persona avisada, ou un goberno, vamos a decirlo así, avisada varias veces polo meu grupo, en pleno municipal, cometeran o que despois cometeu. E que nós fóramos cómplices de que esa obra se
certificase sin haber siquiera o primeiro ladrillo posto. Non diga iso porque está faltando a verdade. E o dixo, e o insinuou, e está dicindo que o Partido Popular non permitiu ter a depuradora. Pero vou a dicir máis. Aí vai a quedar a miña intervención con respecto a este tema. O respecto ao tema da depuradora no seu momento. Porque hai xente que xa non está en política. Hai xente que non ten a palabra para manifestarse sobre este tema. E hai unha sentencia judicial a que todos estamos sometidos. Co cal, non sea demagóxico, porque parece que cada vez que lle digo algo que non lle gusta, alza vostede a voz, igual que o seu compañero de goberno. Ao final é que vos va a desaparecer, é como un matrimonio. Dos que duermen en la mismo colchón, pues son de la misma condición, chico. Es que, de verdad, continuamente nos plenos atallando a nivel personal. E será o que pase a posterioridade, señor alcalde. Vostede será o que pase como único alcalde deste concello que puxo unha sanción penal ás empresas do polígono e que antes de poñer ninguna sanción administrativa. E nos trae este pleno no que o Grupo Popular quere propoñer unha solución que aproveito xa para contestarle ao señor Prado, que non é a que técnicamente nos tiñamos defendido, para sorprendentemente agora ver que non se sabe se teñen o proxecto, se non teñen o proxecto. Oye, eu plantome en Aguas de Galicia e me vi como está o proxecto. E o alcalde ten que saber, é obligatorio sabelo, e non creo que non lle lo dixeran. E é máis, é que hai colectivos que non vou a nomear aquí porque non veñen a cuestión, a pesar que o señor Prado está moi interesado polas eleccións autonómicas e por nomear a certos cargos do noso partido, porque claro, evidentemente, como debe estar moi interesado se o seu nome vai ou non nas listas do 12 de xullo, parece ser que é eso. Entón, quero saber por que non se me contesta o que eu propoño con respecto á depuradora, que é o motivo polo que vemos este pleno. Por que se di que ninguén fixo nada cos vertidos cando non é certo, cando hai un expediente da miña época ou que se me abriu na miña época e os anteriores están pechados na época do Partido Popular? Por que se intenta decir que ten que ser a oposición quen goberne? Eu volvo a decir, somos o grupo mayoritario, deixenos gobernar. E é máis, vimos con ámbito constructivo a este pleno dicindolles queren depuradora. Nos queríamos a canalización porque entendíamos que técnicamente era o que tiñamos que facer. Pois eu comprometo o tercio de financiamento da Xunta, convídote como grupo que está gobernando a Diputación que consigamos o tercio de financiamento da Diputación e que o Concello financie o outro tercio. E poñámonos a traballar xa se é tan urxente, se estamos falando de que vostedes isto realmente é un maquillaxe. Eu non estou atrapallando nada, José Antonio, eu traigo datos. Eu falo con informes que están ou deberían estar no vosso poder. Eu pregunteille si vostede falou ou non falou con técnicos para pedir isto. Non me contestou. Eu pregunteille si cal era o motivo por que non hai un proxecto encima da mesa para a orden de subvencións da Xunta de Galicia. Non contestou. Eu dixenlle que a nosa proposta era canalizar. Non se quere canalizar ou se di que é un parche, pois loitemos polo que queredes. Nós vamos estar dispostos a facelo desta maneira. O que non se pode traer en un pleno unha cuestión a viva voz que leva medio solicitar a Xunta de Galicia, non sabemos que departamentos da Xunta de Galicia, esa é outra, a dotación dunha estación depuradora de augas residuais industriais no Parque Empresarial da Madanela. Eu propoño un convenio que vostede pode firmar en un mes e vostede dime que non estamos cooperando. Home, pois, sinceramente, a min eso me choca bastante. E, como digo, todo quedará nas actas. Os expedientes, José Antonio, están en Aguas de Galicia. Sabe o alcalde perfectamente que o único expediente que hai aberto da miña época tuvo entrada no Concello o día 2 de xaneiro. Non recordo o rexistro de entrada, pero podedelo buscar e podedes dar copia aos empresarios. A partir de aí se mantivo unha reunión dicindo o que pasara co proxecto de redacción. E tamén vou a decir outra cousa. Estamos no 2020, levades un ano gobernando e eu non o sei por que non se queren contestar as preguntas que eu fago con respecto a unha depuradora, porque se se vai a pedir, se hai un compromiso para esta xente, por que non se quere facer a tres bandas e poñamos cronograma?
porque aquí o que parece é que estamos en campaña electoral. A iso, señores, o PP non vai a entrar. Moitas gracias e ata aquí a miña intervención. Moitas gracias, señora portavoz do Partido Popular. Ten que dicir algo. Se ustedes fixeron unha xestión absolutamente alucinante, por que temos vertidos? Fixeron unha xestión magnífica, pero temos vertidos. Isto é un feito incontestable. De acordo? Entonces, eu volvo a decir, eu non desbotei, que creo que vostede non o entende, pero teño que repetir, eu non desbotei ningún proxecto. Estou esperando o proxecto, pero iso dixendo antes, non desbotei o proxecto, estou esperando o proxecto. Entón, cando teña o proxecto, pois eu, mire usted, entre vostede e eu hai moitas diferencias, pero vou dicir unha cousa. Por unha cuestión desta naturaleza, eu propóñolle reunirme con vostede as veces que vostede considere oportunas e as que considere eu. De acordo? Eu, en ese sentido, voulle tender unha mão a vostede ou a calquera outra persona que poida colaborar en isto. Por lo tanto, eu comprométome tamén con vostede aquí e agora a ter as reunións que señan precisas para solucionar un problema que leva fastidiando moito tempo e a moita xente e, por encima, a concellos limítrofes. Por lo tanto, eu quero que quede claro na miña intervención, non desboto nada. Eu, ademais, comprométome a ter as reunións cos portavoces municipales que señan menester para solucionar isto de unha vez. Insisto, non desboto ninguna posibilidade, ninguna, que palíe ou solucione o asunto. Non desboto ninguna. Ten que quedar claro. Pero teño que ter o proxecto diante, tengo que ver. E máis, eu cando me presenten o proxecto, invito a vostede a que este presente. Eu non teño nada que esconder. Con respecto ao tema que vostedes avisaron a persona que foi imputada no seu día, espero que a min tamén me avisen, se me vai pasar algo. No tema de Seprona, na denuncia que nós presentamos no xulgado de Azúa, Seprona fai un relatorio, deixo de ver cando vostede queira, tampouco teño ningún inconveniente, desde o ano 2005 en adiante fai un relatorio de vertidos que se produciron en este polígono. E pídelle, concretamente creo recordarme agora de memoria, que pedía para todos que fomos alcaldes desde o ano 2005, incluído eu, prevaricación por omisión. E iso por non ser problema. E eu poño ese documento a súa disposición, sin ningún problema, porque o poñen eles, non o puxen eles. Eu limitei-me a decir que houberon os vertidos, limitei-me a decir que me identificaron as dúas empresas no seu día que, según comentaron na denuncia que nos puxeron na proposta de sanción que nos fixeron, falaban de dúas empresas. E eu teño que entender que cos medios que teño, pero tamén teño que decir que, mire, desde ese día 2, os medios que temos, que vostede non desconoce os medios que temos, estamos mandando a Policía Local mañá e tarde con un informe de cada día e un reportaxe fotográfico. Pero claro, cada un ten os medios. O outro día estuvemos vendo con un camión con unha cámara mirando e deu-nos a impresión, e non podo asegurarlo, pero deu-nos a impresión que a cartografía está un pouco modificada. Por lo tanto, temos que descubrir quen ten, por decirlo de unha maneira vulgar, algún tubo que non debería desembocar en algún sitio. Como vostede sabe, ese é un tema sumamente complexo, pero é un tema que vamos a cometer. Vamos a cometer. Porque o que non se pode ter sempre
é unha duda generalizada sobre un colectivo, porque ao mellor o que cumpre é un, ou o que cumpre é dous. Non me estou referindo a vostede, estou me referindo no conxunto. Estou seguro que a maioría das persoas que teñen unha empresa ali non delinquen, simplemente fan o seu traballo e viven deso. Pero que haga a posibilidad que dentro dese grupo de 7 haxa algunhas persoas que teñen unha visión distinta e aparecen vertidos por as cuestións que se dan. Estamos visitando a todas as empresas e en breve faremos unha revisión generalizada e con medios especializados nas salidas de cada unha das empresas para saber que é o que ten cada unha. Bueno, para rematar esta intervención, volvo a atender a mao desde aquí a que vostede pode ter acceso ao proxecto cando mo presente, sin ningún problema. Que iso palía a situación e non estamos salindo sempre na prensa, moito mellor para todos. Moito mellor para todos. E a maiores podemos contemplar o que nos din estes señores, que o mellor eles poden entender unha cuestión que vostede e eu parecenos dunha maneira e eles ao mellor parecenos doutra. Entonces, eu solamente digo atender o que nos piden estes señores, por eso le pido o voto afirmativo, sin deixar en absoluto no caixón desastre o proxecto que se nos presente, que probablemente seña un bon proxecto. Eu non son técnico, non podo decir que seña un mal proxecto. Por lo tanto, se é un bon proxecto, collemos. E despois o outro, eu non teño inconveniente, sempre como vostede, vou a donde faga falta. A donde faga falta. E estou dicindo sede plenaria. Por lo tanto, conte vostede comigo, pero solucionemos este problema xa. Este problema hai que solucionarlo. Non podemos estar nos medios de comunicación e quen lle tira pedras a quen. Eu creo que conseguimos unha pésima imaxe diante destas persoas tirándonos pedras. Aquí o que temos que decir é hai un problema e vamos solucionar o problema. Vale? E o problema hai que ponerse a solucionar. Pois en dous campos distintos, pois nun campo do proxecto que se vai presentar, que non vou ser quen eu de poñerlle pegas, e no segundo campo que nos din estes señores. Pero con este tema temos que acabar. E así remata a miña intervención. A partir deste momento, acabadas as intervencións, vou a pedir a votación. Vostede ten un turno de intervención e outro de réplica. Por lo tanto, iso é o que hai. É dicir, son as normas que hai en todos os plenos. Pero mire, vou dicir unha cousa. Perfecto, Pérez, pero aquí está falando portavoz do PSOE, portavoz do voceiro, e acaba vostede e falou dúas veces. E eu tenho que asumir dúas. O alcalde pecha, só sei perfectamente. Vale, pero mire, espera un momento, deixeme falar, hombre, que ten usted a costumbre de non deixar falar a nadie. Deixeme falar. Iballe dicir, pero non me deixa falar usted. Decir, pero vamos a ver, faga usted o favor, que quere convertir isto no Congreso dos Diputados. Iballe dicir, se me escoitase, que non me escoita, se me escoitase, iballe dicir que como unha cuestión excepcional ten vostede a palabra, pero non me escoita. Así que, se ten algo que dicir, fale nun tercer turno, que era o que iba a dicir. No, é que a veces non se entende. Primeiro vamos a votar, despois non temos. É dicir, é o que estaba dicindo. Vostede dixo que quería facer algún comentario ao marxen da miña intervención, que vostede sabe que o alcalde pecha, pero vostede quería dicir algo máis. Eu permítolle que faga outra intervención, que non lle podo fazer outra cousa. Pero deixe-me falar. Eu creo que non se me entende ben. Eu o que digo é que nos plenos normais, ordinarios, facemos efectivamente así, e o Partido Popular intenta, da mellor maneira posible, defender a súa posición e respetar os compañeros. Neste pleno, vostede tomou a palabra máis a parte do voceiro do BNG e, efectivamente, o presidente da corporación, de Adiante Melide, perdone, é dicir, o pasado temolo todos, Bueno, usted tamén terá o seu pasado. Non deslice
ninguna cuestión de alguna maneira. Porque entonces sí que lle retiro a palabra, De verdad, eu creo que hai cousas que a calquera poden ter o que se chama un lapsus lingue e non vai con ninguna mala intención. Pódeme crer, pódeme crer. Non somos da mesma condición nese sentido. Ben, solamente quería facer dúas puntualizacións moi pequenas antes da votación para que quede claro a nosa posición, vamos, neste tema, que non é máis que outra. Ben, alégrame que me diga que podo ver os proxectos porque levamos intentando ver algunhas documentacións e non tivemos acceso a ese informe que vostede di de Seprona. En todo caso, eu quero dicirle, alcalde, que sigo índome deste pleno sin saber se temos ou non temos un esbozo do que será a futura depuradora. Alégrame tamén que diga que vai estudiar a posibilidade que ten ou non ten o proxecto que deixou o PP. E tamén lle digo, falaba de xuño, estamos en xuño. Se vostede considera que a día 1 de xullo non ten ningún tipo de comunicación, non teño tampouco ningún problema, e vostede sabe que sempre que me chamou acudín a súa chamada, o vou a seguir facendo. É dicir, pero tamén lles teño que decir que nos estades gobernando sodes vos, e polo tanto hai que traer a este pleno os proxectos para ir a pedir o que necesitamos pedir. E eu quero dicirlle que nos mantemos na nosa proposta de emenda, e se vostede considera que non quere ese tercio que o ten que estudiar ou que queren tirar por outra cuestión, o PP non vai a dicir non a instalación da depuradora no polígono industrial. Eu quero que quede claro con esa emenda que nos propoñemos este grupo e que lamentamos que se alongue máis por non recoller o guante do Partido Popular. E vostede sabe, reiterolle, que nunca deixamos de escoitar o que ten que dicirnos. Nada máis, procedemos a votación cando vostede indique o peche a sesión. Moitas gracias. A mí, usted alguna vez vai seguir os proxectos non son dos partidos, os proxectos son dos gobernos. Entonces, usted é máis que non é un proxecto do PP, será un proxecto do goberno de Melide. Digo, por facer unha puntualización, non? Porque aquí as cousas ocurren porque ocurren. En calquer caso, volvo a insistir, eu estou disposto a ter as reunións que vostede considere oportunas, ou eu, e eu as súas bonas a atender. E unha cousa non quita a outra. Eu vou ver o proxecto de Carreira Señor. O proxecto non teño ningún inconveniente en verlo e discutirlo incluso. Sin ningún problema. Pero non temos problema. Por lo tanto, vamos ao caso que nos leva e vamos a proceder á votación. Votos a favor? Por lo tanto, apróbase este punto por unanimidade. E moitas grazas a todos e a todas e a todos por asistir e esperemos que en plenos seguintes señamos menos crispados e máis constructivos. Moitas grazas a todos.